Cal é o peso da nación sobre os ombreiros dun escritor do século XXI? Ten lombo dabondo para levala ou non? Xa que logo, cabe este noso paisiño nun poema realmente moderno? Ligan, entón, os escritores gallegos citando a Risco nas discotecas? E que pinta Gloria Lago en todo isto? Todas estas respostas e algunha máis intentarei darlle cumprido fin no meu relatorio Un peso de nación. Por certo, estaban boas as croquetas que fixeron ca momia de Castelao, porque cando eu cheguei xa as paparan todas. Non quedaba máis que ese de cortesía, que ningún gallego quere comer, para que non o chamen esfameado.